grazas por estar aquí, sobre todo nunha tarde que fai moita calor, se está moito mellor fora que aquí seguramente paseando. Bueno, Xeixos é o segundo libro de Susolista, seguramente o sabedelo todos. É un libro, para os que lestes o primeiro, é un libro parecido, pero que ten unhas diferencias notables que eu quero salientar. Suso era un escritor inédito ata hai un ano, ainda que levaba moito tempo escribindo, non publicara nunca, tiña un blog no que si publicaba na rede as súas ideas, as súas cousas, era un blog moi seguido, que un día decidiu pechar, e anos despois os textos dese blog que eu non coñecíamos na editorial, pois nos chegaron a través dun amigo. E Suso nos daba todo eso. Este segundo libro, non vou falar máis do primeiro, este segundo libro é parecido, sigue sendo un libro de relatos cortos, xa non tan cortos, é un libro escrito con moitos anos despois daqueles primeiros textos, se nota moitísimo a transformación de Suso como escritor, é un escritor máis maduro, é un escritor que sigue mantendo a súa retranca, a súa firmeza de ideas, o seu sentido do humor, pero é un libro no que hai moitísima máis ternura, que era unha cousa que casi non se veía no primeiro libro, que era moito máis sarcástico, moito máis cortado pois un pouco a coitelo todas as frases. Este é un libro máis repausado, un libro no que el se expresa con máis sensibilidade, ou polo menos con unha sensibilidade máis, non sei se dicir blanda, porque esa non é a palabra. A choiva que ablanda as cousas. Pero sí que é certo que un libro moitísimo máis repausado, tan divertido de ler como o anterior, pero no lector queda outro pouso, queda unha sensación de moi agradable, non son as risas do primeiro libro, pero sí que a mesma sensación de lectura moi agradable, pero con moita máis reflexión. En ese sentido, o libro é distinto, é o mesmo Suso, é a súa mesma escrita, son as súas mesmas ideas, pero é un libro moitísimo máis maduro. Bueno, eso que hai, eu creo que é moito mellor que Suso comente se o que eu digo coincide co que el pensa, que igual non. Home, sí, coincido completamente, ao 100%, Miguel. Efectivamente, eu tuve para darche aí a puntilla aí no de o outro que era máis de risa, este quizás é máis de sonrisa, porque envolve a vez esa ironía, non? Porque é a vida da Costa da Morte, do rural gallego e da persona, de todas as persoas da humanidade, non? Este libro Xeixos é máis ben, eu definiría como un libro de relatos sobre a condición humana, non? A condición humana que pode ser de todos os tipos. As persoas máis pacíficas por unha cousa, pois podense, ou sin cousa, podense transformar no ser contrario, non? Entón eu, observando as persoas e sobre todo observando as condutas humanas, non? Pois imaginábame e poñíame no sitio, ás veces, cando escribo, non? En primeira persona poñome no sitio dese personaxe, non? Fala, eu por eso digo que é un libro que podes ler en calquer momento tamén, porque é sobre a condición humana, a condición humana, a envidia, a bondad ou a maldad, ou todo eso vai estar latente, o ser humano vai existir sempre, non? Son uns pequenos relatos tamén, son un poquinho máis extensos, efectivamente, co de Salseiros. Eu é porque a verdade que me sinto máis cómodo escribindo este tipo de relatos cortos. Debe ser tamén porque, a pesar de que xa teño a miña edad, últimamente, non? Efectivamente, eu empecé a escribir os relatos, que parte deles están en Salseiros, nun blog. A xente, ou eu polo menos, estou un pouco máis metido no que é nas redes, no ordenador, entonces estás acostumbrado, a maioría da xente máis nova non está acostumbrado a ler moito seguido, non? Entonces eu tamén era unha maneira de escribir da maneira que a mí me gusta, porque eu ante todo sempre fui un gran lector, non? Entonces había veces que había libros que me decepcionaban un montón e parecíame unha perda de tempo da hostia poñerme a ler un libro para que despois acabase neso, non?
Entonces eu tamén quixen evitar, na miña humildade, non, de, xa que son escritor, pois non cargarlle con ese tablón ao lector, non, que no caso que pudera ser que pois, co relato non fora ben, total como xa cortiño, pois mira, punto final e se acabou. Entonces, en parte tamén acomodeime a esta situación, porque eu cando empecé a escribir, efectivamente, non tiña nin ordenador, non tiña nada. Pero había uns ordenadores na asociación de veciños de Corme, con pueblo moi pequeniño, pero tiñamos unha asociación de veciños con ordenadores, pero cerraba ás 10 da noite, pois 9:30, non me acordara moi ben. Eu que sei que cando chegaba de Coruña da escola de teatro, porque eu iba á escola de teatro a Coruña, volvía e tal, entonces cando chegaba, pois tiña un cuarto de hora, 20 minutos como moito, non? E chegaba na fura, ademais, non? O meu Forescore chegaba mangao nas carreteras que había antes. Nunca sabía do que iba a escribir, collía unha foto, mesmo que levaba eu, que xa tiña o meu álbum de fotos, ou unha das que había ali na asociación de veciños, abría un caixón, sacaba unha foto, escaneaba, mándame esta foto pa aquí. E a partir desa foto empezaba a escribir ese relato corto, non? E que dependendo do, por eso lle chamaba espacio emocional literario, dependendo do meu estado de ánimo, pois aquel día era máis de coña, menos de coña, o certo é que enganchou a moita xente, moita xente me ten alabado, non, a maneira de escribir, o que escribía, considero que son grandes personas e sobre todo grandes escritores. Un deles, dos que máis me animou a escribir, pois, foi Alfredo Conde ou Manolo Lourenzo, que é o que fai o prólogo deste libro, non? Manolo Lourenzo era o meu profesor de teatro, non? E os primeiros relatos que escribía a man, pois enseñáballos a ele. Acórdome cando me dixe aquel día: Suso, ti és escritor, ponte a escribir. E foi cando empecé a facelo un pouquiño tamén máis a menudo, aproveitando que viña con ese estímulo de Manolo Lourenzo, que tiña ese cuarto de hora o ordenador, e que encima había xente que dicía: joder, pois gústame o jajaja, que risa, que ben o estou pasando con isto. E a partir de aí, pois, empecéime a habituar a escribir, porque me sentía, a verdad, moi ben. Empecé a escribir, non? Tuve ese blog tiña polo menos 500 relatos, que seguramente algún día que se publicarán máis, teño clausurado, teño aí, escondidos, igual que tiña este. Tuve a suerte de que José Manuel Varela, que é un amigo, efectivamente, de Miguel, e que os asesora un pouco, pois, polo Facebook, dixo: oye, non tes nada por aí, non conocía o meu blog, nin nada, non tes nada por aí escrito. Mandeille os 500 relatos que tiña no blog, e creo que tardaron 2-3 días en chamarme, que quería Miguel reunirse conmigo, que iban vir a Corme, falar comigo. E iba, veña, e viñeron, dixeronme se podían publicar, eu encantado, ademais, porque os tiña dormindo no caixón estes contos. E a verdade que eu estaba moi contento deles, ademais, estaba moi contento, pero o malo que ten a rede é que o fai todo efímero. Entonces estaban aí, mortos de risa, eu xa decidín clausurar. En cambio, agora volveron a renacer precisamente, parece mentira, ao contrario, non? Imprimíndose en papel, que din, as librerías están moi mal, efectivamente están moi mal, están cada vez peor, pero eu creo que o libro vai permanecer porque eu que son lector, aparte de que sea escritor, de verdade, a min encántame a rede, encántame todo, pero convirteo todo nunha cousa moi efímera. O que é autor tamén lle gusta ver de vez en cando, pois que se fala un pouquiño dos seus fillos, que ao fin e ao cabo son os que eu teño, non? En Xeixos hai relatos, casi todo ten mar. Ten mar. Houbo que me dixo: Suso, debetes de chamar lousas ou lápidas, non? Porque é que todo o mundo morre, non? Eu cando me entrevistan, despois pensei no ben e volvín a releer, e efectivamente, todo o mundo morre. E o que non morre ten un morto cerca, o sea, sempre morre alguén. Pero, claro, eu doume conta, sempre o explico cando vou ás presentacións, de que a morte está presente, non? E ademais agora ven moi ben que estamos en difuntos, que é unha tradición moi nosa, ademais, en Corme precisamente, unha tradición xa que se está perdendo moito, pero hai a tradición de ir durante toda a noite, da noite de difuntos ao cementerio, durante toda a noite, hasta que amanece. Entonces, tamén suelo ir moito, pasear ao cementerio, unha vez ao día, polo menos, porque é cuadrado, entonces sempre hai un sitio que fai abrigo do vento. Entonces, sempre suelo ir aí, encima casi nadie te moleste, aunque últimamente cada vez hai máis xente no cementerio que fora que polo pueblo adiante, non? Porque
Eso, depois xa non vamos falar dos que conoces, non? Xa conoces máis xente dentro do cementerio que fora. Entonces empezas a plantear toda esta situación. Eu sempre tuve tamén un pouquiño de enganche, quizás por esta cultura que temos ca morte, non? Eu fui monaguillo aos 7 anos, o primeiro enterro que fun, tiña 7 anos, o primeiro morto que vin co caldeiro ali, porque eu dixeron, ti leva o caldeiro que non pasa nada. E o caldeiro é o que iba co cura dentro onde estaba a caixa a bendecir o morto, non? E acórdome tal cual conto, porque teño un relato además que o describo perfectamente, que hasta me acordo das moscas que había volando pola escaleira aquela de madeira azul que había subindo con aquelas escaleiras gastadas de madeira que había naquela casiña bella, non? De Corme. E acórdome deso. Entonces, toda esa tradición. Depois, sendo monajillo, máis dunha vez me coincidiu de haber un enterro e que virou enterrador e ter que vaciar un nicho para enterrar ao novo. E algunha vez os nichos teñenme sorprendido porque os nichos aparecen uns zapatos así de punta e todo canto sucede alrededor, non? Sacho, revolve todo, bota no saco do sal e veña para dentro. Dixo, Dios mío, quen somos? Quen era este señor que tiña non sei cantas terras, pinares, tiña de todo, e mira ahora cun sacho revolvía e metió no saco do sal. E empezas a pensar nestas cousas, non? No efímero da vida, no efímero de todo, no pequeniño que somos, non? E diste, joder, pois o ser humano, pois, como chega a situacións, como eu describo aquí, non? De como é posible que alguén normal pode ser testigo dun asesinato e non decir nada. E chego a esa conclusión porque no pueblo onde eu vivo pasou eso, de verdad. Todo o pueblo foi testigo dun asesinato durante 30 anos que se colliu a un cómplice por unha discusión entre dúas mulleres, 30 anos despois, pero todo o pueblo sabía que fora un asesinato e nadie dixera nada. Nosos pais, nosos avós, bueno, os pais eran pequenos, nosos avós, nosos tartaravós, todos foron cómplices desa morte. Cómplices porque calaron o asesinato, pero todos, cando tiñamos certa edad, nos contaban a historia na casa. E é a típica historia, sempre todos temos grabado na cabeza, aquela morta co pano de seda ao pescozo. E o pano de seda que o apartaban as vellas que estaban no velorio facendo que apartaban unha mosca. E apartábano para ver as marcas dos dedos de como as janaran. Pero como esa señora viñera do hospicio e os pais que a adotaran xa estaban mortos, non tiña familia ninguna, e os asesinos e o cómplice do asesinato si era do pueblo e tiña familia, ainda ten, e tiña, pois todo o mundo calou a sea. Dixo eu, calquera de nós, o día de mañán, ou hoxe, pode chegar a esa situación, ou ser el mismo o que lle patea a cabeza aquel, porque senón é apartado do rebaño. E chegando a esas conclusións, pois eu poñome, sobre todo cando chove diante da miña ventana, que se ve o mar diante, chove de suroeste, chove, escribo este tipo de relatos, donde hai chuvia, donde hai mar, donde hai temporal e donde suele haber mortes trágicas, pero todas con esa sonrisa, porque eu meto a ironía, ese humor negro que temos na Costa da Morte, non? Na Costa da Morte eu creo que sempre dixo o humor negro é máis gallego que nada, máis co inglés, máis co a donde van os andaluces son juazóns simpáticos, pero de humor, donde estemos nós, que aparte de todo. De feito, bueno, un pueblo como a Corme, calquera pueblo destes da costa, a actividade máis importante que hai a día de hoxe, a actividade máis importante son os enterros, despois a partidos de fútbol, e despois outros eventos, que pode haber como as festas. Pois nos enterros é precisamente onde eu, moitas das historias, algunha delas está aquí, hoxe, o Viaxe ao fin do mundo, por exemplo, é unha desas historias que a mí me conta un vello vindo dun enterro. É unha historia de mortes, claro, tamén hai mortes, tamén hai cousa tráxica, porque é unha tripulación dun barco que morren todos, pero incluso na morte eu sempre teño ese humor, non? Porque a mí sempre me contaron estas cousas, estes vellos, todas con humor, cando aquel cociñeiro que o deixou a muller estaba embarados co barco en Sevilla, el salta a terra, e cando lle avisan, ten cuidado, non saltes a terra, e salta a terra e o mata un toro,
porque estaban os toros de Miura por aí cerca, pois todos decían, joder, pois tuvo suerte, polo menos non morría afogado. Contanche estas cousas, non? Bueno, eu ainda me cadrou ir a moitísimos velorios, aínda. E nos velorios, a verdade, que eran geniales. Había momentos, pero de desternillarse de risa, non? O sea, todo eso, toda esa cultura, non? Da morte, do humor ante a morte, é un humor que, máis que nada, sobre todo, ao mellor é porque, como a temos tan cerca, pois gustanos un pouquiño rirnos, non? Igual que os da costa tamén nos gusta xogar, nos chamamos de mariño tolo, ras como carolo, que é que, cando hai moito mar, vaste, cando baixa, vas correndo pa diante como a vende chulo, mariño, mariño, pero cando ven de volta, corres, e non te colle, pero xogas a eso, non? É ese xogo de ca morte, pois ca morte pásanos igual, non? É como un xogo que me ven, xa che tocará, non te preocupes, non, estamos aquí, non te mira, tes os zapatos sucios, limpos, porca, cousas así, non? Entón eu sempre intento tamén facer agradable a lectura, claro, eu volvo a repetir, non? Son moi lector, no barco é que non me quedaba outra, non me quedaba outra, non, que os demais preferían vaciar a botella de 501 de 5 litros. Eu o tempo que tiña para tomar as jotas, pois íbame para o camarote, collía un libriño, o primeiro era os de Estefanía e todos estes, non? Hasta que dixen, Dios mío, xa sei os pies que miden de largo, e como rinchan as tablas do salón, os disparos que lle van meter na cabeza, e o guapo que é o chico. Teño que buscar máis cousas para ler. E como non naquela era, nos barcos tamén empezaba a haber algo de libertad, xa tiñas dereito a unha biblioteca, tiñas dereito a uns videoxogos, tiñas por convenio. Entonces había que compraba libros para traer para ali, pero a verdad que a maioría deles eran bazofias. Eran, sabes, Dios mío, que vou ler eu estas cousas. E non vou ler estas cousas, hasta que alguén me empezou a aconsellar, pois lé isto, lé outro. Eu xa había lido, de todas maneiras, cando era máis novo, había lido maravillas, había lido do milloriño, pero estando no barco non tiña outras opcións, hasta que, como volvín a ter esa necesidade de lectura, pois, gracias aos consellos que tuven de moi boas persoas, pois empecé a ler cousa máis clásica, digamos, que eu creo que son moi bons exemplos de literatura. Entonces eu empecé a habituar e a disfrutar. E disfrutei, e sufrín, e padecín. Entonces dixo eu, a literatura é moito mellor que calquera cousa, porque hai outra cousa que ten a literatura, ou o meu cariño á literatura, non? Ou a escribir os meus relatos, é que eu sempre conto, onde eu nacín era o cine do pueblo. Entonces o cine estaba abaixo de onde dormíamos, e eu oía as películas de pequeniño, non iba ao cine, pero oía. E ainda hoxe, esas películas antiguas que están dobladas, cerro os ollos, cando as hai na tele, cerro os ollos, e ese sonido retrotraeme aos 3, 4, 5, 6 anos, e cerro os ollos. Entonces eu, co cine en baixo, pois empezaba a imaginar. Eu recordo que sabía os cabalos que había, a pesar que non, atacaron un batallón de cabalos, eu dicía, non, había 2 cabalos, porque eu oí relinchar a 2 cabalos, sabes? Pero ves na película ves o 40 ou ao revés, non? Entón eu oí as espadas dos romanos, oí os tiros dos mexicanos que silbaban. Imaginábame, eu dicía, eses son os mexicanos. Entón, con estas cousas eu tamén collía e contáballe, a meu irmão pequeno contáballe película, e debe de ser tamén por eso que me ven esta afición a contar as cousas. Do pequeno aos meus amigos eu tamén lle contaba así cousas, inventaba as películas ou así, ou miraba as carteleras, ou que oía tal, e dicía isto, tal, e listo, e facía eu a miña película. E encántame, tamén me encanta moito, hoxe estamos falando de Seixo, pero de Salseiros o que me gustaba moito tamén era o da foto, poñía unha foto e comentaba esa foto, non, porque ao fin e ao cabo, eso tamén o tuve feito un pouco en Facebook, ao fin e ao cabo é o que hai, hoxe en día o periodismo fais así, poñenche unha foto, poñenche en baixo outra cousa e punto, ti estás vendo unha cousa, pero aí dinche que pasou outra cousa. Entón eu xogaba tamén un pouquiño con eso, non? Neste non o quixen facer porque tamén prefiero xa evitar incluso eso,
o despiste ca foto. Que cada un se imagine o vento, cada un se imagine a area, que cada un se imagine a noite, que cada un se imagine como é o color de sangre nunha area blanca nunha noite de luna. E por eso tamén justame escribir eses detalles, non? Eses detalles que a min, cando se escribo, actívame aquí unha cousa que eu vexo. Entonces, unha das cousas que me gustou sempre da literatura foi eso, en que é a mellor película do mundo, non? Eu mesmo estou lendo o Cándido de Voltaire, estou flipando, estou me escojonando, a pesar de los pesares das xudiadas todas cantas lle fan, o pobre, a ele ainda, bueno, ainda vais a pan, pero o Pangloss e a Cunegunda, e todos estes, Dios mío, as que lle fan. Pero escojónome, ou escojónome co Quijote, e volvo a ler e volvo a escojonar, e imagínomo o tío ali manteado, e imagínomo o tío dicíndolle que tripas aguantan piernas, que no piernas tripas, ou ao revés, tripas aguantan piernas, que no piernas tripas. Eso dixo Sancho. E dixo, Dios mío, genial, que ben. E esas cousas que ten a literatura, esas pequenas citas, esas pequenas frases, esas pequenas visións, ao fin e ao cabo, que ten o lector, non? Pois eu, para min, que é o máis maravilloso que dá a literatura, non? Porque, ao fin e ao cabo, as películas tamén se poden impresionar, os efectos especiales ou tal, ou como son os temporales en Venus, ou así, non? Pero eu, a verdade, que xa me impresionou a Carl Sagan cando lin Cosmos, a descripción que fai dos temporales de Venus. Imaginábamos, e cando os vin recreados, máis ou menos era igual, pero eu, a verdade, que disfrutei cos meus imaginados naquel momento. E intento que cando escribo, que o lector, pois, que teña eses pequenos viaxes, non? Na memoria, unha situación. Teño lido tamén algunha escritora, algún escritor que se queixan de que os autores que hai en Galicia, pois, que chegan a cincuentena, que somos un pouco, vamos, que escribimos relatos cortos, que vamos, que non somos moi bons escritores. Eu, a verdade, que non sei se me gustaría escribir unha novela ou unha triloxía de novelas de 500 páginas cada unha, a verdade, creo que non, porque creo que estaría esclavizada a miña vida. Entonces eu, como son un escritor piel roja, como dixo Manolo Rivas, escribo cando me sinto ben, e quero que cando escriba, pois tamén que o que salga ben, non por unha obligación, nin porque teña que escribir porque xa son unha genialidade, entonces hai que escribir todos os días, e esas cousas. Entonces, como me encontro a justo escribindo, tamén imagino que debe ser así, que as cousas que escribo, pois tamén me salirán mellor, dixo eu. Eu, de momento, cando me sento é porque teño ganas de sentarme. E cando teño ganas de sentarme, normalmente borro moi pouco do que escribo, moi pouco, borro. E tamén non corrixo pouco. Ou nada, ás veces. Que non me gusta, non? Non me gusta porque senón é que empezas a corrixir unha cousa e estarías eternamente corrixindo. E non, entonces dixo, mira, este é o que hai. É nada máis. Non, Miguel, eu creo que así van ben as cousas, a punto, van ben as cousas. Non nos queixamos. Bueno, ojalá fora mellor. Estame tentando moito de escribir en chino, pero ainda non, bueno, pero todo se andará. Eu imagínome, supoño que se un chino, e non fai falta que sea, porque moitas veces di, non, son relatos de mar, de xente de costa, entendo, son relatos da condición humana, entendo igual un de terra adentro, porque os mesmos problemas da humanidade non en todos os sitios onde haxa un humano, dá igual, que haxa mar que non. Eu o mar, cando describo unha morte nunha playa, non ten, dá igual describila no entorno da estación de autobuses. A morte non é o feito, é o que conleva todo eso, non? Hai, cando decía antes, que hai escritores e escritoras que din, que a escritura galega é moi rural, moi
xa hai que meterse, hoxe en día xa había que escribir algo máis para que lea xente da ciudad, porque a xente vive na ciudad, xa non está habituada a estes temas tan rurales, non? Eu estuve pensando se o meu era rural. Bueno, describe, sí, algún sitio describe que é unha vila, pero podría ser tamén unha ciudad, porque non? Que teña unha playa ou que teña, que sei, podría ser unha ciudad. Podería. Ademais, que eu imagino... Non hai moitos datos. Eu imagino que dá igual ver ajochado detrás dun valado que ver ajochado detrás dunha ventana. Ver que matan al gen e que non dixas nada. Home, se estás detrás dun valado dixe que non había cobertura. Xa tampouco poño normalmente, nunca poño cousas mecánicas aquí, o sea que sean, que dentro de 50 anos dixen a onde vas con isto, que como que a disquetera, que levaba unha disquetera, iso que é, que vio la cinta o VHS e tal, non sei que. Cogió el boli e con el cassette lo volvió a rebobinar, el Vic. Sabes, dentro de 20 anos non sabe nadie, pero bueno. Entón xa procuro non meter moito deso, non? Ni mandoulle un SMS, non? As cousas din xa cara ou dixeron xa hai tempo. Non fai falta andar con teléfonos, nin con cartas, nin con nada. Hasta creo que non sei saber algo da televisión. Non sei. Cando unha persona humana se encontra nunha situación terrible ou alegre, no que menos pensa na televisión e no SMS, é o que está pasando, sucedendo dentro das persoas, é iso que eu trato de transcribir. Que máis vos podo decir? Hai un relato aí que é o máis largo, que é o do viaxe ao fin do mundo, que foi este que me contou o vello, non? En que, bueno, vou volo desvelar xa, porque ides comprar un libro, así que... O cociñeiro envenena a tripulación. Eso foi real. Eu fixeno con cianuro, que é moito máis fácil. Andar ao gran sol, o cianuro é fácil. O as setas é máis difícil, que foi un mariñeiro. Entonces, trato de describir, eu creo que o conseguín, de como serían esas últimas horas a bordo dese barco. Porque foi un mariñeiro, dixo eu, seguramente pasou isto. E escribino. Por eso me dura un pouco máis. Por eso me dura un pouco máis, porque foi quizás un dos poucos relatos que sí que planeei escribir. O resto, a maioría, non os planeo. Estou ali, mirando pola ventana, ou estou andando polo porto, ou polo cementerio, e miras pa un nicho e ocorreseche un relato, e xa corro, sento-me, tin, e escribo. Eu espero que siga tendo esta inspiración, e que poda seguir escribindo, porque aparte de que o paso ben, eu, cando a xente que colle o libro e o lee, pois todo o mundo queda sorprendido. Moitas veces, o segundo, hai moita xente que me conoce do pueblo de Corme, non? Moita xente que me conoce, que me dixeron que quedaron moi sorprendidos, gratamente, encantoulle a literatura, pero quedaron sorprendidos porque, como eu son un tipo tan dicharachero sempre, tan de guai e tan tal, non se imaginaban que pudera escribir estas cousas. O sea, sabían que eu escribía, sí, que estaba moi ben, pero dicía, joder, Suso, canto sentimento hai aí dentro. Digo, é que me gustan os fijos como os merlos. Entonces eu non sei moito máis que dicir tampouco. Eu espero que vos guste, que se vos gusta que o dejades por aí ou que o rejaledes. Agora ven o difunto, tamén é un bo regalo para difuntos. É moi bo regalo para difuntos. Eso podría ser o titular, se salira en algún lado. E para a vida tamén, porque son relatiños, xa che dixo, moi cortos,
moi fáciles de ler, eu creo que tamén dan que pensar, non? Dan que pensar sobre a solidaridade, sobre a humanidade, sobre o cariño, sobre o amor, sobre as pasións, todas, do mundo e da humanidade. Teño un Ulises tamén. O Ulises tamén, un día ocorríoseme e dixeme, cago en Dios, todo o mundo escribe un Ulises, todo o mundo escribe un Ulises. Pois eu non vou ser menos, vou escribirme un Ulises. Dixenlle a Miguel Mato un día, dixe, Miguel Mato, vou escribir un Ulises. Miguel Mato é un poeta de Ponteteso, un amigo. Vou escribir un Ulises. Íbamos comer por aí cocidos, jueves, ali a Mosqueira. A semana seguinte dime, Xuse, que, como che vai co Ulises? Dixolle, o Ulises ainda está facendo os preparativos. Pero quedoume aí a espiniña e dixo un día, voume sentar, vou escribir o meu Ulises, tamén chovía. Escribí un Ulises, é moi cortiño, pero, sabes, eu non quero fazer como a James Joyce, non vos quería cansar tanto. Entonces dixo, bueno, fazer. Seguro que lle gusta. Eu tamén estou moi encantado do meu Ulises, é a miña creación propia do Ulises. Moi sui generis, moi da Costa da Morte, moi descriptiva, ademais, do que é Ulises, do que ven sendo, ao fin e ao cabo, que non ven sendo outra cousa, para min, para o meu entender, para o meu humilde entender, de xente que, aos 16 anos estaba nos barcos, por aí adiante, lendo Estefanías, casi, porque non tinha outra cousa. Hasta que tuve a suerte, eu cando viña a Vigo no ano 85, daquela tamén tiña outro hábito, que é un dos hábitos moi bons, se tendes fillos ou sobrinhos ou tal, é un hábito moi bo, que son os cómics. E daquela eu xa era maiorciño, porque xa había feito a mili e tal, pero, como tiña esa merda para ler no barco, pasaba o tempo lendo cómics, que había unha tienda pola parte de abaixo, polo porto, que era de Tótem, e compraba aí os kilos de Tótem para toda, hasta que chegara de viaxe. E os cómics é unha das maneiras que eu tamén desde pequeno tiña gran afición, non para un TV, aunque fora en inglés, na casa dos amigos que tiña eu leía, aunque fora en inglés, porque me encantaba ver os cómics tamén, por eso o das fotos tamén. Entonces, se a xente non lee moito sin solo letras, os cómics é unha boa maneira de que un neno empece a ajustarlle tamén despois a literatura do cómic, claro, porque o primeiro tamén, o mesmo era a Mortadelo e Filemón, ou ler a Anacleto, que ler o Corto Maltés, ou ler, sabes? Entonces, cando xa teñen un guión, xa teñen unha literatura, pois aí é donde xa se empeza tamén a coller cariño a literatura, que é outra maneira de crear, o propio cómic, para min é tan literario como un libro, non? Hoxe en día. E con todo isto, pois non sei máis que dicirvos, que eu teño ganas de volver de publicar o terceiro para o ano que ven, e que se non morro, pois que vou seguir escribindo, e se morro, imagino que todo canto teño por aí escondido, a mellor hasta o queren publicar e todo. Pero non creo que ainda sea tan importante como para que fagan eso, porque xa mira que morre xente. Xente que nunca morreu. E dimo a mí. Pero bueno, a mí en total eso tampouco me importa, sabes, como se fan borba, como decimos nós, borba é o que sobra da carnada, o que non vale para nada. Como se fan borba con eles, que eu despois xa non me importa absolutamente nada. Que canta razón tiña Ben Chosei. Ben Chosei decía que el de morto que non lle fixeran homenaje ningún, además ponen na súa lápida, ali, es profeso. E creo que en algún sitio lle quixeron facer un homenaje, e xa chamaron da casa dicíndolle que nanai de la China, que aí estaba ben claro, porque ainda é manda carallo, no que o deixes ben claro, e basta que o deixes ben claro para que te queiran joder, ainda por riba. Pois nada, pois o meu querido Ben Chosei, que por cierto, un dos libros que escribiu, estuvo vivindo en Corme, un par de anos, estuvo ali con os veciños, eu non nacera aínda, escribiu o Cancioneiro e Refraneiro de Corme, recopilou todo, unha genialidade. E a verdad que é unha pena, non? Porque Corme daquela eran os anos 40, había casi 5.000 personas, hoxe en día non chegamos a 1.000. Os pueblos todos están, vos sabedelo ben,
que cada vez van a menos, sobre todo na Costa da Morte xa moito máis que por aquí, que aquí ainda está Vigo, Cangas, tal, baixan, pero sempre unha cousa aguanta na outra ali. Cada vez hai menos, non? Un pueblo como a Corme xa vos dixo, que agora eu xa conozo máis xente dentro do cementerio que fora. E a pesar de todo, pois, seguimos vivindo, porque é maravilloso ver o temporal casi nas portas da casa, ver cando hai esa baja de mar desfeita, todo ese mar blanco, e esa luna, sin nubes ningún, alumbrando todo ese blancor que parece tal cual os picos de Europa cando están chos de neve, pero millor, porque todo ya, todo, hasta acabar a vista. Ou eses días de calma que son moi raros, de pola mañán que está o mar como un espello, aí tamén teño algún relato que describo, un deses días que eu teño grabado na miña memoria, debía ter 5 anos, e meu tío levoume pescar, era unha das cousas que cando eres pequeno nun pueblo destes, pois un dos premios que che dan é ir pescar con teu tío, no meu caso, nos nosos casos, casi todos os pais están embarcados, entonces, pois suelen ser tíos, ou padriños, ou alguén que non está embarcado, o que ten o bar, neste caso meu tío tiña un bar, entón estaba en terra, entón eu iba a pescar con ele un día con 5 anos, unha mañán, porque había que ir de madrugada, amanecendo, antes de amanecer, xa montar naquela chalaniña, e acordome daquel mar, que estaba tal cual, parecía un espello, pero de estaño, ainda non amanece, está así o día, e vese todo así, e vese a chalana rompendo, non, o mar. Tamén describo, por eso dixo moitas veces que hai términos que son mariñeiros, pero intento, máis ou menos, polo contexto que a xente entenda, e cando sei que non o van a entender, pero hai unha palabra que me gusta moito, por exemplo, é bojou a puxa, se está perdendo esa palabra, non? Porque xa non se boja, agora vais a fora a borda. Pois quixeno poñer nun relato que ese día, que vas bojando a puxa, entonces describo como é bojar a puxa, que é mirando pa proa, de pé, e así, non? Pero todo eso témolo ali, teño na Costa da Morte, eu vivo ali, todos os días estou ali, e podo vos decir que cada día é diferente, un día é diferente do outro durante toda a vida. Estou ali agora porque durante moito tempo pois tuven que estar fora, como a maioría dos gallegos, fixen a oportunidade naquel momento de que en Corme todo o mundo andaba na mercante, todos tiñamos enchufe para entrar na mercante, pois eu fume para a mercante e tiñamos ese medio de vida todos no pueblo, non? O pasa que agora iso xa non existe, o pueblo foi a menos, todo se foi acabando. Eu sigo vivindo ali, a miña familia toda vive ali, é unha suerte tamén que temos, non? Unha suerte porque nos vemos todos, é un justo, de verdad que é unha maravilla. Eu non sei vos como estades cas vosas familias, pero eu tela toda sabendo que está todo o mundo a menos de 20 metros ou 50 metros, é un justo, non? Que non estás preocupado, que lle pasará, que non lle pasará. É que estou ali moi contento, que vou seguir escribindo, e vos que me leades, e que moitas gracias por vir, gracias á Librería Cartabón, gracias a Miguel por vir sempre falar de mí, ou máis por sacarme do ostracismo, digamos, da literatura, non? Eu, eso, nada máis que añadir, únicamente se queredes preguntarme algo, ou algo, eu contesto vos moi amablemente. A eso estamos. Alguna pregunta? Nada? Quedou todo aclarado? Moi ben, pois moitas gracias. Moitas gracias. Por vir. É que sempre me quedo así un pouquiño porque non sei se falei suficiente. Porque me pagan... Muy ameno. ¿Verdad? Sí, se me deixaran, no, que pagan por minuto, non.